Comeza a campaña do Programa Galego de Vixilancia e Control fronte á vespa velutina. Está previsto que as medidas de choque nesta campaña comecen na primavera, coa realización do trampeo organizado, selectivo e planificado para actuar nos niños primarios, que son os primeiros en aparecer. O trampeo está avalado por técnicos e especialistas coordinados por científicos e investigadores, dándolle así resposta a unha das principais demandas dos colectivos afectados pola vespa velutina. Esta actuación diríxese especialmente á captura das raíñas que no proxecto piloto levado a cabo na anterior campaña xa supuxo a instalación de máis de 20.500 trampas en 261 concellos con máis de 113.000 raíñas atrapadas. Ademais da campaña especial de actuación sobre os niños primarios co trampeo, o plan de choque inclúe de novo actuacións destinadas á formación, información e divulgación entre os efectivos que traballan na loita contra esta especie, os profesionais afectados e o conxunto da cidadanía, activando ademais unha campaña de divulgación. Este ano, os 313 concellos galegos confirmaron a súa adhesión voluntaria ao programa. A empresa Seaga conta cun equipo de coordinación que organiza os grupos de intervención, os que a Xunta dota do equipamento necesario para garantir a seguridade dos seus efectivos nos operativos. En canto ao balance do ano pasado, o plan centralizado na retirada de niños de vespa velutina acordado cos concellos permitiu a retirada de máis de 18.700 niños.